Tuven a osadía, e xa pido disculpas de antemán, de traducir algún poema de Walt Whitman ao galego pola miña conta e risco. Pido perdón e pido disculpas polos erros que poida ter cometido. Pero bueno, este poema dedícovolo a todos vos. Chámase Non te deteñas. Non te deteñas, non deixes que remate o día sen ter medrado un pouco, sen ter sido feliz, sen ter aumentado os teus soños. Non te deixes vencer polo desalento. Non permitas que ninguén che quite o dereito a expresarte, que é case un deber. Non abandones as ansias de facer da túa vida algo extraordinario. Non deixes de crer que as palabras e as poesías si poden cambiar o mundo. Pase o que pase, a nosa esencia está intacta. Somos seres cheos de paixón. A vida é deserto e oasis. Derríbanos, máncanos, ensínanos, convértenos en protagonistas da nosa propia historia. Aínda que o vento sopre en contra, a poderosa obra continúa. Ti podes aportar unha estrofa. Non deixes nunca de soñar, porque en soños é libre o home. Non caias no peor dos erros, o silencio. A maioría vive nun silencio espantoso. Non te resignes, fuxe. Emito os meus alaridos polos teitos deste mundo, di o poeta. Valora a beleza das cousas simples. Pódese facer poesía bela sobre pequenas cousas, pero non podemos remar en contra de nós mesmos, iso transforma a vida nun inferno. Desfruta do pánico que che provoca ter a vida por diante. Vívea intensamente, sen mediocridade. Pensa que en ti está o futuro e encara a tarefa con orgullo e sen medo. Aprende de quen poida ensinarche. As experiencias daqueles que nos precederon, dos nosos poetas mortos, axúdanche a camiñar pola vida. A sociedade de hoxe somos nós, os poetas vivos. Non permitas que a vida che pase a ti sen que a vivas. Moitas grazas a todos e a todas.